Bueno. Señor presidente, señorías. Bueno, señora consellera, ven aquí informar das liñas que van desenvolver no que la chamou neste arranque de legislatura, 7 meses despois das eleccións celebradas e casi 6 meses dende a formación do goberno, non está nada mal, verdad? Arrancar aos 6 meses ou 7 meses a informar o Parlamento despois de que a oposición ten pedido concretamente o Grupo Socialista dende hai moito tempo a súa comparecencia para iso e agora en realidad debería comparecer para que é o que solicitou o Grupo Socialista agora e non pensen que me estou subrogando na portavocía do Grupo Socialista que estou contando cousas que pasaron na xunta de portavoces, non? Para informar sobre as novas perspectivas do endebedamento, non? Que agora o que habría que estar falando, porque por eso vostede por riba de que van 7 meses ainda non lle parece abondo que pasen 7 meses antes que vostede empece a falar do que van a facer nesta legislatura, sino que ademais pasou sobre todo o tempo falando do anterior e do que fixeron, porque vostedes fixeron o ouro e o mouro. Que pasa? Pensan convocar eleccións adiantadas xa ou que? E para eso, para o que queren poñer a andar a reforma esa de moca, a decapitación desta Cámara de Diputados para 61 escanos, porque ademais, se queren aforrar cartos, o máis fácil sería que practicasen a doutrina Cospedal e que todos os diputados e diputadas, 41 diputados e diputadas do Grupo Popular, non cobrasen, co cual xa tiñamos necesidade de reducir os encanos. Cando vostedes aplicasen a súa propia doutrina, os demais non íamos deixar de cobrar, porque nós traballamos. E cobramos un salario como calquer traballador. Verá, a súa intervención, señora conselleira, foi como dar lectura a un folleto de propaganda dun detergente. Calquer cousa menos facenda pública. Vostede non falou de facenda pública para nada. Eu estou seguro que vostede coñece a Ludwig von Mises, non? Non personalmente, porque xa non está entre os vivos, pero que sí que o coñece, verdad? O auténtico fundador desa doutrina de especie de Trento, a teoloxía de Trento, pero aplicada a economía, da contrarreforma, aplicada a economía, auténtico fundador, moito antes que son Hayek, non? Pois Ludwig von Mises, o actor de o autor do que na versión inglesa era Human Action, acción humana, da conversión da economía nunha simple paralisoloxía, se erguese da tumba e escoitase, morrería inmediatamente outra vez, pero coa riso. Vostedes, a Xunta de Galicia, o que se desprende da súa teimosía en explicar o inexplicable, en falar de racionalizar o que vostedes aplican a máxima irracionalidade, a racionalización do gasto público, que supoño que será introducir a cartilla de racionamento, a eliminación do gasto superfluo, que supoño que será a eliminación do gasto en sanidade, en ensino, en atención aos menos válidos, porque, claro, ao fin e ao cabo, os cidadáns son superfluos, mentras non se reconvirtan en súditos, que entón sin valen para o que se queira mandar neles, pero son superfluos. Todo eso, vostedes, a Xunta, son como unha UCI, unha UBI, que se teimen sanear as súas contas a costa de reducir a súa capacidade de atención aos pacientes coa conseguinte mingua das curacións e aumento da mortalidade. E que logo, no canto de medir a súa eficiencia polos seus resultados clínicos, mide polo seu equilibrio contable. Esta é a realidade. Vostedes están cometendo unha atrocidade absoluta coa cidadanía deste país, pero que vostedes carecen de sensibilidade. Menos ler as décimas dos indicadores e máis tripar os camiños da vida deste país e saber como está a vivir a xente. Meterse na pel da xente, métanse por unha vez na pel da xente. E se teñen vostedes ainda algo de humanidade, vai espremer de tal maneira no seu corazón, no seu ánimo e na súa capacidade intelectual que o ven de volta a casa dimiten inmediatamente ou mudan cara a un rumbo que realmente sexa merecente da denominación de política fiscal
política facendística e política orzamentaria a prol das necesidades dos cidadáns. Vostede fala, ademais, isto, reestructuración do sector público. Usted ainda non se enterou de que o sector público en Galicia é inexistente, ou é que vostede considera que se pode identificar o sector público con a administración pública? Administración pública é administración pública. O sector público, outra cousa, vostedes liquidaron-o. Empezou o señor Aznar collendo o sector público e a precios de saldo para os amigos, liquidalo. Despois, os beneficios que están obtendo, en vez de ir ás arcas públicas, non hai cartos. Vostede, rigor orzamentario, habría que ver a recente información sobre o grado de execución dos orzamentos, pero deixo por si quero o meu amigo compañero, ainda que do outro grupo, pero sempre dentro da oposición, o señor Santín, que o fai moitísimo mellor que a min. Non, cousas que a min non me vai moi ben. Vostedes son disléxicos. Ele é unha numeración ordinal comenzando polo rabo, polo final. Por eso sempre farán de Galicia na vanguarda. Ou ven ao revés, ou ao mellor, en vez de ser disléxicos, que ven un espello. Como non son Galicia, non pasaron do espello. Ven, un espello. E o mundo un espello, non? O que pasa é que os chimpancés son os seres únicos simios capaces de autorrecoñecerse nun espello. Vostedes parece que non se recoñecen nese espello. Incapaces de recoñecerse no espello, que dá a realidade do país. Regulación da competencia, pero vostede ainda cree na competencia, na súa regulación. Pregúntenlle aos cidadáns que reciben a factura de Unión Fenosa, que agora xa non é, gas natural, ou que lle dan a opción de pasarse a tal outro, ou a tal outro, a tal outro, onde está a competencia? Vostedes creen na competencia entre os grandes grupos de todo o sector mediático no mundo? Pois relean a André Matelar un pouquinho. Vostedes creen na competencia entre grandes grupos industriais? Vostedes creen na competencia entre as distintos servidores desta cousa de internetico, do Movistar, non sei que, etc. Eso que están... Pero si é mentira. A competencia só se aplica aos pecarrichiños de baixo. E vostede di... Fraude fiscal. Si, o fraude fiscal ustedes a controlar a ver si un traballador que vive exclusivamente os seus ingresos e o mellor autónomo deixou de declarar 100 euros nunha ocasión. Un fotógrafo que foi al intervenir 100 euros... Esquecime, e van ya por él, porque eso teñen perfectamente control, porque isto é un estado policial. Agora, evidentemente, os grandes fraudadores, ustedes non van a por eles, e ademais, dañes amnistías fiscais. Veñan con menos jeta aquí. Hai cousas que ofenden a inteligencia e a dignidade. Veñan foder vostedes falar de loita contra o fraude. Pero queren pitorrearse de todos. Por favor, ten moitas maneiras de facer unha comparecencia e falar do que queira. Pero onde a derraxada inteligencia dos cidadanos? Fraude fiscal. Por que non se aclara unha vez todos esses cartos o señor Aznar, que resulta que agora se demostra que incluso o negro recibía cando era presidente do goberno non sei cantos miles de euros máis todos os meses? Os papeles de Bárcenas. Pero de que falan vostedes? De que fraude fiscal falan vostedes? Dos de pequeninos. Dos despistes. A mí recórdame cando se arremetía xa nos tempos de Aznar contra os xubilados ou os parados, pero que fontaneiros, non sei que facían apaños, traballiños, había que perseguir, porque estaban defraudando, porque cobraban a pensión e por riba facían traballiños, por aí manda truco, e non os declaraban. Miren, a realidade é a seguinte. A menos de tres meses dos debates orzamentarios da aprobación dos orzamentos da Xunta para o 2013, o pasado 26 de abril, o Goberno do Estado Central ven de establecer unha actualización do Plan de Estabilidade remitido á Comisión Europea con unha nova senda de axuste do déficit por vindeiros anos. Eu quero saber cal é a posición do goberno que vostede fala ante iso. Se vostedes van a estar defendendo as tesis que, por exemplo, defende o seu goberno da Comunidade Autónoma de Extremadura, de que non pode ser de iso a carta, que non pode ser que se amplía a unha media de 1,2% de déficit haxa unhas que son as máis endemedadas, como, por exemplo, as que menos cumpriron, como Valencia, Baleares, Murcia, tres das súas. Tamén Cataluña, tamén Andalucía. E esas dallas hasta 1,5% e as demais a 0,94%. Quero saber que van facer vostedes, porque quero recordarles
que as emendas do Grupo da AGE no debate de totalidade dos orzamentos daban liñas de actuación para incrementar os ingresos fiscais, por lo tanto os ingresos non financieros, pero tamén os financeiros, e establecíamos a suxerencia de que se aumentase hasta 1,5% a capacidade de endebedamento, precisamente para poder atender a necesidade dos cidadáns endebedándose razonablemente. E vostedes dixeron que non, e agora resulta que o propio Goberno Central do Estado di que se vai poder endebedar hasta 1,2%. Falan de décimas, tres décimas de diferencia. Se tuvese máis tempo, explicaríalle un pouco máis a nosa posición a respecto destas cuestións que son vitais para que se cumpla ou non unha liña de actuación da Consellería de Facenda que sexa mínimamente justificable en función da cidadanía, tanto do informe Monago como do informe ou da proposta da Generalitat de Cataluña anterior, por suposto, de xaneiro deste ano anterior á decisión, moi anterior á decisión do 26, a correlación entre isto coa carga de gasto e non solamente as correlacións habitualmente establecidas, etcétera, etcétera. Como non teño tempo, e como supoño que ademais teremos efectivamente ao final magnánimamente acabarán por aceptar incluir na orde do día do pleno dun pleno a petición de comparecencia sobre esta temática solicitada por o Grupo Socialista, ou senón tomarán ustedes a decisión, a decisión discrecional del príncipe, del déspota ilustrado sin ilustración, de comparecer pola súa conta e acumular a petición. Entón, dixeron o pantón, entón, mentras tanto. Gracias, señor Beiras. Grupo Parlamentario Socialista, señor González.